Ben, a min a vida cambioume no sentido de non ter tempo para min mesma. É dicer, eu todo o tempo que tiña libre adicáballo á familia e aos meus veciños e veciñas. E a verdade é que tiven a gran sorte de ter unha familia pois que me apoiou ao 1000 por 1000 e que me empoderou en cada momento. Eu así me sentín e dende logo os meus agradecementos, que non sei se llos dixen así literalmente algunha vez, pero debería de darllos. E despois simplemente eso, satisfacción tamén por conseguir algunha pequena cousa que puiden conseguir e que a algunha persoa pois lle afectaba moi directamente e puiden solventarlle ese problema nese momento, dende logo que é unha gran satisfacción. E despois pena, tristeza por non poder acadar máis solucións, mellores solucións e que houbera menos problemática para os nosos veciños e veciñas que a día de hoxe hai, claro, a todo nivel, a nivel de urbanístico, a nivel de saúde, etcétera, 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 a nivel do feminismo, etcétera, etcétera, etcétera.